O verán está a volta da esquina e coa chegada da época estival comeza a tempada alta dos campamentos e campos de voluntariado. Unha maneira de gozar do verán coñecendo a xente nova e realizando numerosas actividades. Para os interesados en participar nesta campaña, a Xunta xa abriu o prazo para inscripción nos campamentos e nos campos de voluntariado de verán. Na provincia de Pontevedra ofértanse case 2.500 prazas, estamos falando que se pode disfrutar de 17 instalacións, estamos tamén falando de que son 48 quendas. Por exemplo, aquí nas Sinas, nun marco, a verdade que incomparable, donde van a estar 600 participantes en quendas de 5, cada unha de 120. Os campamentos están contemplados para rapaces entre 9 e 17 anos e os campos de voluntariado entre 18 e 30. Os campamentos teñen como obxectivo promover valores como o compañerismo e a solidariedade, así como axudar a xente con menos recursos a gozar do verán dunha maneira diferente. Desde logo que promover a conciliación, pero tamén buscar valores como poden ser a solidariedade, o compañerismo e todo o que implica en canto a formación, lecer e demais. Das 2.500 prazas de Pontevedra, 600 están en Vilanova. A vila xa se prepara para recibir os visitantes. Son, al fin y al cabo, 600 visitantes más los fines de semana con sus familias que se acercan a Vilanova de Arousa, hablan de Vilanova de Arousa, de nuestras playas, de nuestro entorno, van hasta Lobeira a veces en marzo, se hacen unha serie de recorridos e tal. O campamento vilanovés ten 80 anos de historia. Dende a vila sinalan que este espazo é moi importante no desenvolvemento de Vilanova. Vete sumando en 80 años por 600, pues miles y miles y miles de jóvenes de Galicia conocieron la costa y conocieron lo que es el veraneo en Vilanova de Arousa y lo fueron diciendo. Eso tuvo que ayudar mucho al desarrollo de este pueblo. No lo puedes cuantificar así, pero está claro que la importancia tuvo que ser enorme. O prazo de inscripción remata o 2 de maio. Os interesados xa poden solicitar a súa praza a través da sede electrónica da Xunta.